A feira do coche híbrido eléctrico de Ribeira atreu as miradas de potenciais compradores. A cita contou cunha gran acollida durante a súa 7ª edición. Esta fin de semana Ribeira foi o epicentro dos coches híbridos e eléctricos. A Praza de España acolleu o 12, 13 e 14 de xuño a feira dos coches híbridos eléctricos, unha exposición de máis dun centenar de coches de 13 marcas diferentes a que xa chegaron centenares de persoas. O conselleiro de Facenda e Administración Pública, Miguel Corgos, achegouse onte pola mañá na derradeira xornada da feira. Estamos aquí poniendo en valor esta feira de vehículo de ocasión e híbrido eléctrico en especial, que vai moi ben polo que acabamos de ver. Temos moi boas ofertas, máis de 13 marcas, e penso que van a ter moi bo día e van a pechar unha boa cifra de vendas polo que me están comentando os diferentes stands. E iso efectivamente colabora a Xunta de Galicia porque a tributación, a fiscalidade que temos para os coches de ocasión pois é a máis vantaxosa de España. Recordou que no 2014 a Xunta rebaixou o imposto de transmisións patrimoniais do 8 ao 3%, o que definiu como unha vantaxe importante. Para que se faga unha idea, un coche duns 18.000 euros pasaría de pagar uns 1.700 euros de imposto a 545, o que supón un aforro de 900 euros por un vehículo medio deste tipo, que nos indica que é o camiño que estamos a seguir, un bo camiño que estamos a seguir, e por iso, dende o ano 14, dende xaneiro do ano 14 ata de agora, máis de 173.000 galegos se beneficiaron desta rebaixa tributaria, o que se animou a mudar de coche, mercar coches máis eficientes. Lembrar tamén que se o que compras é un coche de emisións cero, a tributación é tamén cero. Algo que se pode comprobar coa compra dun coche de ocasión de emisións cero, medida impulsada para favorecer a renovación do parque móvil galego que sexa tamén máis seguro e menos contaminante. Corgos estivo acompañado pola alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, quen destacou a aposta da Asociación de Empresarios Local por impulsar esta feira. Medida pioneira, unha medida que en Galicia pois é única, e así o vemos nesta mañán coa cantidade de persoas que nos visitan, non só de Ribeira nin da comarca, sino de outros puntos da nosa comunidade, e creo que iso é síntoma de que se están facendo as cousas ben e que, dende logo, pois que esta feira se está consolidando no panorama autonómico e que, ademais, pois, efectivamente, o fai pois cun bo feedback, non, por parte pois de todos os stands, como decía o conselleiro. Creo que, ademais de ter pois uns vehículos dende logo respetuosos co medio ambiente, moito máis eficientes, pois teñen ese premio, non? Co que a Xunta de Galicia, pois que ademais, entre outras moitísimas medidas fiscales nas que este goberno da Xunta é pioneiro, pois está esta tamén dos vehículos de ocasión. Corgos subliñou que preto de 175.000 galegos aforraron máis de 21,3 millóns de euros grazas ás rebaixas fiscais postas en marcha pola Xunta para mercar un vehículo de segunda man.